O voceiro do Grupo Socialista de Rianxo amosouse moi crítico coa forma de facer política do actual goberno, posto que implicou a perda de ata 4 subvencións que suporían importantes beneficios para a veciñanza. A última, unha achega autonómica para a mellora e execución de instalacións deportivas que o goberno pretendía destinar á construción dunha pista de pádel. Un proxecto dende o PSOE que non foi consensuado previamente co resto dos grupos e que finalmente non disporá de financiamento autonómico, posto que debería estar xustificado a 30 de novembro, data imposible de cumprir dado os prazos de tramitación administrativa que requiría. Entendemos que ten que haber participación política e solicitarlle axuda ao resto dos partidos porque podíamos haber aportado solucións e a día de hoxe Rianxo tería 64.000 euros para poder invertir nas instalacións deportivas e darlle solución aos veciños. Insistimos que é moi complicado tomar decisións, gobernar, pero o que non é comprensible é que o actual goberno se dedicara durante 4 anos a criticar situacións como estas e en 4 meses vemos que hai situacións que non se poden dar. Fronte a isto, os socialistas propoñían destinar esta subvención á mellora e mantemento das instalacións deportivas do municipio, atendendo ás peticións de clubs e usuarios. Denuncian ademais que non se trata dun feito illado, posto que Rianxo xa ten perdido outras subvencións por non ter subsanado en tempo e forma os requirimentos. Falamos da subvención da pista de pádel, falamos tamén dunha proposta referida aos GALP, na que o propio Concello non solicita esa subvención e outras dúas subvencións que aparecen publicadas no DOGA do 9 de novembro, á espera de saber cal é o motivo real desa non solicitude. Demandan ao Executivo que conte coa colaboración do resto dos grupos da corporación para desenvolver un proxecto de goberno participativo en beneficio de todos os rianxeiros.